Xa hai máis de 400 inscritos na 24ª Carreira Popular de Santa Uxía, que se celebrará en Ribeira o sábado 30. Un total de 15 categorías tomarán parte na proba, que dará comezo ás 5 da tarde na esplanada do Malecón. Agora mesmo vai haber na carreira 15 categorías, desde os nados no 2020 ata os nados antes do 1963. E hai unha categoría tamén que é a de categoría única absoluta de persoas que se chama zapatilla inclusiva para persoas con diversidade funcional. As carreiras curtas discorrerán entre a caseta da Oficina de Turismo e a rotonda das Amas de Casa, establecendo o distinto número de voltas en función da distancia de cada categoría. A proba absoluta constará dun percorrido de 2 voltas ata o Paseo de Coroso, cunha distancia de 10 km. Obrigará a cortar o tráfico este treito entre as 6 e as 7 da tarde. Despois temos a distancia grande, a distancia absoluta dos 10 km, que recorrerá por o Malecón, por a Avenida García Ballón, Paseo das Carolinas e o Paseo de Coroso hasta a altura do conocido como a Ponte do Río Grande. Serán 2 voltas a este recorrido e aí sí que, bueno, en esa hora aproximadamente, que sería de 6 a 7, pois sí temos que pedir disculpas á población porque se pode ver un pouco afectada a circulación por a zona do Malecón. Entonces, bueno, se alguén necesita facer algún viaxe, pois teria que buscar alternativas máis por o interior de Ribeira, pois por a zona subindo por Romero Ortiz, etc. Haberá premios en metálico para os 3 primeiros clasificados de 300, 150 e 90 euros respectivamente, así como trofeos conmemorativos. No resto de categorías entregaránse medallas aos 3 primeiros, agás na de menores de 6 anos, na que todos levarán unha medalla conmemorativa. Ademais, o Concello de Ribeira, da Asociación de Veciños de Carreira, colaboran na organización da proba, a Federación Galega de Atletismo, a Deputación da Coruña, a Mancomunidade de Municipios Barbanzarousa, así como Policía Local, Protección Civil e a empresa Sportbike. As inscricións continuarán abertas ata o próximo mércores día 27.